Bos días a todos e a todas. Imos a comenzar a presentación do libro Perspectivas da descentralización da América Latina na Europa e no mundo. En primeiro lugar vamos a darlle a palabra a Carlos Aymerich, que é profesor de Dereito e ademais secretario xeral da Universidade da Coruña. Bueno, eu, en primeiro lugar, agradecer ao reitor, aos profesores Amoedo e Sanz, que están hoxe aquí acompañándonos, e, por suposto, os colegas de Brasil, Ricardo Hermani, da Universidade de Santa Cruz do Sul, e o profesor tamén Antonio Cándido Macedo de Oliveira, que foi catedrático da Universidade do Miño, que segue traballando agora en Porto, non? Pois sí. Tamén en facultades, en universidades, en materia de dereito. En primeiro lugar, porque eles son os coordenadores deste libro, por ter contado comigo e coa Universidade da Coruña nun libro interesante, explicarán agora eles, porque o que fai este libro é unha análise, unha comparación entre o réxime municipal de Latinoamérica e Europa. Aí eu fixen o capítulo relativo ao réxime municipal español, pero analízanse, xa digo, o sistema municipal da Unión Europea, incluso de países de fóra da Unión Europea, e da, creo que totalidade dos países tamén de América Latina. É un libro ben interesante que aporta esta perspectiva comparada, un libro promovido pola Confederación de Municipios de Brasil, o equivalente, diríamos, á Federación, non, de Municipios e Provincias española, tamén cunha finalidade clara, ver se nesa análise comparada se podían ou se poden encontrar solucións ou se poden encontrar medidas que sexan de interese para solucionar, solventar algún dos problemas que tamén os municipios teñen no Brasil, no plano do financiamento, pero tamén noutros, non? No que se refire á súa organización, no que se refire ao seu réxime de competencias, no que se refire tamén ao seu réxime de funcionamento. Entón, eu pola miña parte máis nada, pasarlle a palabra ao señor reitor. Moitas gracias. Damos agora a palabra a Carlos Amoedo, que é director da Cátedra de Dereito Local da Universidade da Coruña. Pois, moitas gracias, magnífico reitor da Universidade da Coruña, doutor Julio Abalde, pola súa presentación e pola súa hospitalidade para albergar nesta reitoría pois esta roda de prensa de presentación deste novo libro, non? Eu, pola miña parte, dicir un par de cousas. Nós a semana pasada tuvemos ocasión na Facultade de Dereito de ter a primeira actividade da Cátedra de Dereito Local que financia a Deputación da Coruña. Eu coido que foi un bo éxito, un bo punto de arranque das actividades da cátedra, porque tivemos ocasión de achegarnos a estudar con reputados especialistas a nova lei de contratos do sector público, que tan decisiva é para os concellos, as provincias, para lograr xestionar o interés xeral a través das técnicas de contratación pública. Eu creo que esa primeira liña de traballo que quere impulsar a cátedra é precisamente pois axudar aos concellos a aplicaren correctamente as novas ferramentas xurídicas que lle dispón o legislador estatal. Outra perspectiva que tamén forma parte da nosa axenda de intereses é xustamente a perspectiva comparada, a perspectiva máis internacional, a perspectiva relativa ao coñecemento doutras experiencias, doutros problemas, doutras articulacións de intereses que se producen noutros ámbitos xeográficos distintos ao noso, mais se cadra tampouco excesivamente distintos, non? Porque nós con Brasil, cos países latinoamericanos, cos países da lusofonía, con Portugal, compartimos tamén unhas tradicións xurídicas, unhas tradicións culturais que crean constantemente pois paralelismos, concomitancias, que axudan tamén a entender mellor a nosa actual situación e mesmo tamén as posibilidades de desenvolvemento do futuro. do que vai ser o municipalismo do século XXI, velaí os problemas estratéxicos que se sinalan para os concellos europeos do envellecemento poboacional, de cada vez os concellos asumiren máis funcións prestacionais cara aos cidadáns cun financiamento feble, cun financiamento moitas veces escaso, non? Comentaba antes de comezar esta roda de prensa o profesor Ricardo Hermani cuáles eran os principais desafíos do municipalismo brasileiro, e a mí chamábame a atención, non? Porque aquí tamén hai algunhas recorrencias, algunhas políticas do legislador español que teñen bastante a ver coas que están desenvolvéndose no Brasil, nun sitio que aparentemente esperaríamos non encontrar demasiadas similitudes. E tamén é certo que na España, por exemplo, no caso galego, pois se está producindo no ámbito urbanístico, no ámbito da legislación do patrimonio cultural, unha devolución de competencias aos concellos. Cando antes os concellos eran, por así dicilo, administracións das que o poder desconfiaba porque tiñan demasiada proximidade ao ámbito de intereses que estaban aí en conflito, pois agora nos encontramos con que ao concello volve outra vez, ao municipio volve outra vez competencias moi importantes para a xestión do urbanismo local, para o ámbito de protección do patrimonio cultural. E isto prodúcese nun momento donde o financiamento das entidades locais é profundamente problemático, está sometido a importantes limitacións, o teito de gasto, todos os instrumentos de control da sustentabilidade financieira dos concellos que aparecen na Lei Orgánica do ano 2012, que regula estas materias e que están dando lugar a problemas tamén á hora de enfocar e de expresar correctamente todas as competencias que se lle atribúen aos concellos. De maneira que temos problemas actuais que convén ler a dupla columna entre uns países e outros, nunhas e outras realidades, e coido que para este desafío, pois libros como o que presentamos hoxe, pois son un paso adiante, polo cal eu creo que cumpre parabenizar aos dous coordinadores da publicación, ao doutor Ricardo Hermani e ao doutor Antonio Cándido de Oliveira. Máis nada pola miña parte, devólvolle a palabra ao reitor. Gracias. Moitas gracias. Damos agora a palabra a Ricardo Hermani, que é un dos coordinadores do libro. Em primeiro lugar, saudar ao senhor reitor, ao senhor magnífico reitor da Universidade de La Coruña, Júlio Alonso, e dizer da nossa satisfação, enquanto pesquisador na área do direito municipal, de ao lado do professor doutor Antônio Cândido Oliveira, referência na pesquisa e na busca de soluções teórico-práticas para o municipalismo, em toda a lusofonia. É uma honra muito grande ter o professor Antônio Cândido junto conosco nessa obra, que contou com a participação do nosso colega, nosso amigo, quase um cidadão brasileiro também, o professor Carlos Aymerich Cano, que nos é muito caro e é uma grande figura para todos nós. E dizer da satisfação, professor Carlos Amoedo, de estar aqui no início das atividades da Cátedra de Direito Local da Universidade da Coruña. Essa obra, que resulta de uma parceria entre a Universidade de Santa Cruz do Sul e a Confederação Nacional de Municípios, a principal entidade municipalista do Brasil e da América Latina, são mais de 5 mil municípios associados a essa instituição, presidida há 20 anos pelo gaúcho Paulo Ziulkoski, que é homenageado dessa obra. Essa obra é em homenagem ao presidente Paulo Ziulkoski, que foi lançada neste ano no Brasil durante a 20ª edição da Marcha de Municípios a Brasília. E aí vem a ideia que o professor Carlos Amoedo traz: aproximar a academia da prática, aproximar a academia da realidade dos entes locais. E é isso que nós buscamos nesse livro. aproximar a academia com os entes locais. E por isso essa obra ela resulta de uma conjugação de esforços entre universidades, Universidade de Santa Cruz do Sul, Universidade do Minho, Universidade da Corunha, mas principalmente com o apoio da Confederação Nacional de Municípios, da Associação Chilena de Municípios, da CGLU, né, da entidade mundial que trata de cidades e de municípios, enfim, e da FLACMA, da Federação Latino-Americana de Municipalidades. Buscamos em cada análise de cada país trazer elementos concretos que podem auxiliar a melhoria das condições de vida na esfera local. Da Europa, nós trazemos dois fatores muito interessantes. O primeiro deles é a questão do princípio da subsidiariedade administrativa interna, que nos é bastante caro para aprofundar o papel da esfera local e a atribuição de centralidade do município na prestação de políticas públicas. E também da Europa trazemos uma angústia, que é a questão do financiamento da esfera local. Me parece que ao longo dessa obra percebemos que algo nos une. Infelizmente, se de um lado temos essa centralidade de demandas em relação ao município, é o município, é a esfera local a que menos tem arrecadação, e nós temos essa dificuldade no Brasil de superar a desconcentração para efetivamente termos uma descentralização. Esse é o grande desafio. E lá no Brasil, com um detalhe diferenciado em relação à Europa, que conversávamos antes, que são as políticas públicas na área da saúde. Eu poderia dizer que a grande bandeira hoje, a grande preocupação dos municípios brasileiros, diz respeito aos medicamentos, porque toda vez que o cidadão não consegue um medicamento diretamente da rede pública, ele ajuiza uma ação, ele ingressa no judiciário. E muitas vezes ingressa no judiciário em relação ao município, mesmo com medicamentos que seriam da atribuição dos estados e da União. Então, nós temos aí um agravamento da situação das finanças locais. E, então, é um desafio que queremos abraçar unidos aqui com esta obra, que é o ponto de largada, de referência, para muitas publicações que envolvam a Unisc, a CNM, a Cátedra de Direito Local da Universidade da Corunha, sempre sob a coordenação do professor Antônio Cândido Oliveira e da Associação de Estudos de Direito Regional Local, tão bem liderada pelo professor em Portugal. Muito obrigado. Moitas grazas. Damos agora a palabra a Antonio Cándido de Oliveira, outro coordinador do libro. Senhor reitor, muito obrigado. É uma honra estar nesta casa, nesta universidade que, como aquela em que trabalhei, que é a Universidade do Minho, são quase contemporâneas, e dizer do gosto que tenho de estar mais uma vez nesta casa. Felicitar a Universidade da Corunha também por ter uma cátedra de Direito Local. Acho que isso é estar na frente. Esta universidade em muitas coisas tem dado sinais de querer ir na frente e de fazer coisas do maior interesse para o mundo universitário. Parabéns a esta universidade. Eu sobre este livro queria dizer duas coisas. Não há democracia, como nós dizemos em Portugal, sem poder local, sem municipalismo. E é por isso que no mundo ainda há muito que percorrer em termos de municipalismo. O livro mostra, nomeadamente num capítulo sobre o município, desde uma perspectiva global, de Arnau Camps, a situação que se encontra no mundo. E a situação é muito simples. Onde há democracia, onde há democracia, há distribuição de poder, há poder municipal, há poder local, há democracia municipal. Onde não há, é um problema. E até é interessante comparar a Europa e a América Latina. A Europa tem, depois da Segunda Guerra Mundial, claro, uma democracia consolidada, pelo menos a oeste. A oeste começamos a ter alguns problemas, mas a oeste temos uma democracia consolidada e, efetivamente, aí temos o poder municipal, temos municipalismo. A América Latina já é outro problema, já não é toda igual. Não há uma carta europeia de autonomia local, não há uma carta da América Latina de autonomia local. Mas há países como o Brasil que, mesmo constitucionalmente, vão muito à frente. Podemos dizer que o Brasil lidera neste aspecto na América Latina. Mas há aqui muito que fazer. Até porque há um problema muito interessante que agora se levanta: municípios ou cidades. O fenómeno das cidades vai-nos colocar aqui muitos problemas, que é de como ligar cidades e municípios, quando vemos cidades cada vez mais grandes, maiores, como nós dizemos, e com problemas muito, muito, muito particulares. O problema dos pequenos municípios, mas também estamos aqui perante um desafio que é claramente universitário. Por isso, esta sessão que estamos aqui a assistir é uma sessão claramente também universitária, que nos interpela como enfrentar os desafios que vêm da urbanização, da deslocação das populações para as cidades, da chamada desertificação do interior, e como vamos enfrentar esses desafios, esses reptos. É um trabalho que fica à nossa responsabilidade e que aqui não me resta mais do que dar conta dele e desejar entre as nossas universidades um trabalho profícuo. E muito obrigado, Sr. Reitor. Muito obrigado. Ben, para rematar, en primeiro lugar, agradecer a presencia do secretario xeral, que é autor do libro, dos dous coordinadores deste libro, Municipalismo, Perspectivas da Descentralización na América Latina, na Europa e no Mundo, que hoxe presentamos, e tamén ao director da Cátedra de Dereito Local UDC Diputación da Coruña e ao seu director, Javier Sanz, que tamén forma parte do equipo que está levando a cabo todos os traballos relacionados con esta cátedra. Para nós, ademais, é importante que esta, digamos, a primeira actividade que realice a cátedra aparte da xornada do outro día, pois sexa participar en esta presentación deste libro, que é resultado do traballo da Asociación de Estudios de Dereito Rexional e Local, que é outro organismo que se dedica precisamente a desenvolver coñecemento en torno ao réximen local e aos problemas e as problemáticas que teñen desde o punto de vista de legislación os distintos concellos e municipios de Portugal e de América Latina, a través tamén da colaboración coa Confederación Nacional de Municipios do Brasil. E, polo tanto, creo que é un bo inicio o que podamos colaborar, podamos establecer relacións internacionales entre distintos organismos que están traballando precisamente en eso, en como somos capaces desde a academia de axudar ás organizaciones de réximen local, as concellos, as diputacións, para desenvolver a súa propia actividade, para desenvolver as cuestións legales e que podan ter tamén opinión propia e podan poñer diante das autoridades que se responsabilizan de lexislar en torno ao réximen local cales son as súas necesidades, cales son as súas inquedanzas e, polo tanto, que entre todos podamos colaborar para que realmente digamos, a administración local, que é a administración máis próxima ao ciudadán e, polo tanto, é a que casi ten máis influencia no día a día dos cidadáns das distintas comunidades, pois poda desenvolverse adecuadamente. Acabamos de ver, por exemplo, como no caso de Brasil a saúde tamén ten a influencia sobre a política municipal, por lo tanto, os temas relacionados coa política social, o desenvolvemento dos cidadáns teñen cabida, deben de ter cabida precisamente no ámbito local e cicais tanto aquí en Europa, en España, e tamén polo que comentaban ahora en Portugal e en Brasil, teñen un problema de recoñecemento financieiro dentro do que é o desenvolvemento dos presupostos do Estado. E, polo tanto, creo que estamos no bo camiño de que a academia colabore, participe, desenvolver e, sobre todo, que podamos establecer estas relacións para que realmente funcionemos en rede e, sobre todo, en unha comunidade como é a comunidade lusófona e galega, que están chamadas a colaborar e traballar conxuntamente. Por lo tanto, agradecer aos coordinadores e ao autor do libro e tamén agradecer a Cátedra de Dereito Local que inicia os seus traballos e que esperamos que teña unha proveitosa actividade. Estou seguro que con os dous profesores que están ao frente da cátedra nos dará corpus de coñecemento adecuado para que os concellos inicialmente da provincia da Coruña, pero que será extrapolable a toda a situación tanto galega como española, e agora tamén temos a garantía de que a nivel internacional serán. Textos e traballos de referencia no sector. E pola miña banda nada máis que agradecer aos dous coordinadores que hayan pensado na Universidade da Coruña para facer a presentación deste libro. Os maiores dos éxitos neste traballo e nos futuros traballos de ambas as dúas organizacións. Moitas gracias.